Facemos deporte e a circulación, pois móvese, bombeanse os músculos. Algúnas chicas xogan moi ben, por exemplo, a María xoga moi ben o fútbol. Flexións, nin así, unha e dous. Este ano, por exemplo, en China, pero non deixan levar a antorcha polo Tíbet. Dos Xogos Olímpicos sabemos falar máis adiante, pero polo momento interésanos máis os deportes de todos os días. Entre os favoritos dos ananos, o fútbol, o brilé, a natación e facer a bomba. Gústame correr e ir ás carreiras que facemos no colexio. A min gustame correr e corro, tamén me gusta lanzar peso, tamén o lanzo. E tamén gústame xogar ao fútbol coas miñas compañeiras. Vou á piscina. Natación. Natación. E nada máis. A min tirarnos de cabeza e facer a bomba, porque a mí o que máis me mola é a bomba. O brilé porque me encanta e ademais sempre eu e máis unha amiga miña quedamos sempre de últimas e somos as mellores. Brincar tipo echar unha corda. Non facía nada así. Aquí temos dúas muradanas, Ariadna que xoga o fútbol, Sheila que xoga o brilé. Cal é mellor dos dous deportes? Fútbol. Aquí Ariadna teno clarísimo, e fútbol por qué? A min o brilé, mellor. A ti cal? O brilé. O brilé, levanse menos couces, verdade que sí? Non dá moitos couces no fútbol? Depende. Non, depende de con quen xogues. Si das? Es así leñeira, que se di? Sí. Sí! Claro, no brilé non é deporte de contacto, entón non hai eses perigos. Ainda que se tira así a furón, Sí. podes levar a cabeza a alguén. Sodes dúas mozas deportistas, non tedes maniotas de tanto xogar. Non vos dons? Non. Non. A mí cando corro así. Cando corres moito. E tedes algún remedio para as maniotas? Non. Auga con azúcar, non vos dixeron? Non. Despois imos pedir uns consellos porque de tanto facer deporte é probable que algún día vos pase. Porque tanto esgotamento, para que? Consultamos os nosos expertos e dixéronnos que para suar as graxas e mesmo para sermos máis felices.